O meu proceso cando escribo é sincopado, por decirlo de alguna forma, non? Eu, como prácticamente todos, pois teño un traballo e teño unha familia e uns fillos e pouco tempo. Entón, bueno, pois escribo en ratos libres e nese sentido o relato curto pois vai ben, porque hai veces que incluso son capaz de facer un relato nunha súa sesión, non? Outras veces, aínda que son relatos breves, poden ocupar moitos días, non? Supoño que todos escribimos un pouco en pausas ou en momentos breves, non? E hai que aproveitar o tempo. Eu, se tivese que vendelo, e resumilo de alguna forma, igual que os zumes de frutas, diría que é un concentrado de narracións. Porque son narracións moi breves, o libro tamén é pouco extenso, pero eu penso que ten un contido moito máis fondo do que poida parecer a simple vista, non? O sea, son relatos breves, pero intensos. Ese é un pouco a miña definición.